A idade da fronteira é apaixoante, dicía hai uns días o noso, e xa levamos 4, novo Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil, Agustín Fernández Paz, referíndose á adolescencia, público principal das súas obras. E na mentres o lía e compartía o seu gusto polo que se sitúa no límite, lembraba algunhas das afirmacións que tentaron negar a existencia do subsistema das letras para rapaces e rapazas. Sempre me impactou a de Benedetto Croce, quen afirmou: se os nenos poden gozar dunha obra de arte pura, esta non se creou para eles, senón para todo o mundo, e por iso non pertencerá a literatura para nenos. O pulo definitivo, aínda que evidentemente ao longo do século XX rastrexáronse pegadas de distinta magnitude de textos para a infancia, destas letras en Galicia comezou nos 70 con coleccións como a pioneira Narrativa para nenos de Edicións do Castro, que tirou do prelo a daquela descoñecida María Victoria Moreno, e continuou xa nos 80 coa Chalupa de Galaxia, destinada a primeiros lectores, na que convivían adaptacións de contos populares e historias de autoría recoñecida, ou Xabarín de Xerais, orientada ao receptor adolescente, que publicou a primeira novela de Rivas, entre obras de Calvino ou Carroll. Polo medio estaban as traducións ao galego que editoras como Argos Vergara ou SM colocaban no mercado, no ronseldo que fixera a editora catalana La Galera dende os anos 60, tentando tirar a súa parte de pastel nesa Galiza autonómica ávida de libros para nenos e nenas. Eran, sen dúbida, outros tempos, os tempos en que comezaron a publicar os escritores que hai pouco tempo Manuel Bragado denominaba Xeración Lamote, Paco Martín, Fernández Paz e Xavier Puente do Campo. Fora da maior ou menor fortuna de etiqueta, as súas lectoras e lectores primeiros, que agora avalamos entre os 25 e os 35, si conformamos a Xeración Lamote, pois a nós, nenas e mozos por primeira vez escolarizados en lingua galega, acostumáronnos a soñar con marmolubios, a idear contos por palabras e a sorprendernos con flores radiactivas. Aqueles libros infantís eran case obxecto de culto, patrimonio común, ilusión primeira, curiosidade absoluta. Nestes 20 anos, moitas cousas trocaron, foise parte da ilusión e desapareceu un chisco de curiosidade, mas o sorprendente é que a literatura infantil e xuvenil, aínda que os sintagmas adoitan ir xuntos, o certo é que son dúas cousas ben diferentes, porque as necesidades do seu público tamén o son, respondeu con grandes doses de calidade e de innovación. A calidade agóchase nos textos, cando me alega dicir que xa non se poden citar só uns cantos porque hai infinitos exemplos para amosalo, esperando unha man que os apalpe. Porén, non me resisto a citar algúns dos meus preferidos dos últimos anos: A noite da raíña Berenguela, de Neira Cruz, A sombra descalza, de Ana Alfalla, Poetízate, de Fran Alonso ou Chocolata, de Marisa Núñez, excelentes exemplos do que este tipo de literatura. Mais a innovación veu non só da banda dos autores, senón tamén do lado das editoras, que apostaron por agrandar os formatos e dotalos de colorido, o decidirse polo mundo máxico da ilustración e por unha laboura editorial na que prima o coidado do libro como obxecto, se ben queda moito por andar nas coleccións xuvenís, porque a lectura tamén se chega polo tacto. A chiscadela primixenia, o álbum ilustrado pro lectorado inicial, está deixando paso a unha extensión do formato a outras franxas de idade, acariñando a fronteira do mundo adulto, que se ve invadido cada vez con máis forza por esta sorte de libro arte. Agora, o contrario que sucedía décadas atrás, cando eran os máis novos, os que se apropiaban de obras procedentes do campo literario dos maiores, seremos as adultas as que nos emocionaremos con textos para mozos e cativas. A época da apertura de fronteiras da literatura infantil e xuvenil está chegando. Mentres, as obras galegas seguen proxectándose cara fora, vendo versións dos seus textos en diversos idiomas, sendo recoñecidas internacionalmente. 27 White Ravens, distinción outorgada pola Biblioteca da Xuventude de Múnich a obras excepcionais, lévanos a literatura dende 1993 e alicerzando o sistema editorial galego. O derradeiro estudo da Federación de Gremios de Editores de España amosa como a literatura infantil e xuvenil
cunha produción en amplo crecemento dende 2000, foi o segmento editorial que máis títulos xerou en 2006. Cando os cativos e cativas do presente medren e se convirtan nese espectro inconcreto que é o lectorado adulto do futuro, o sistema volverá a cambiar. Serán lectores e lectoras máis exixentes, xa iniciados nas letras galegas. Estarán afeitos ás artes plásticas, agarimados dende pícaros coas imaxes que Patricia Castelao ou Xan López Domínguez deseñaron para eles, e pedirán un esforzo para que mellore a calidade das edicións literarias para adultos. Construirán unha sociedade máis igualitaria, porque a literatura infantil e xuvenil galega do século XXI permitiríalles a rapaza soñar con ser astronauta e o rapaz con ser amo de casa, e aprenderíalles a chamar os inmigrantes co posesivo nosos, se cadra porque algúns textos que con desprezo se tildaron de didactizantes os fixeron máis libres. E saberán tamén que a imposición lingüística da que uns poucos falan non é máis que a defensa necesaria do que é noso e seu, e mirarán ao futuro, sempre cun libro na man. Pero, ademais, ese lectorado adulto novo acostumarase a mergullarse tamén, con igual ímpeto, nos libros infantís e xuvenís galegos, porque saberán que son literatura en maiúsculas, só que con fins distintos, e buscarán neles a nena e o neno que foron, para non esquecerse nunca.